Buenos días a todos. Martes más vamos a tener una sesión técnica para dar visibilidad a los temas principales de salud pública. Hoy vamos a hablar de la campaña de vacunación de gripe y COVID, la pasada campaña de 2025-2026. Y nos la va a presentar Victoria Nartallo Penas, que es licenciada en Medicina y trabaja de técnica en el Servicio de Prevención y Control de Enfermedades. Cuando quieras. Moi ben, bos días a todos. Vamos a compartir con vos os datos da campaña de vacinación de gripe COVID do pasado ano. Bueno, a campaña de vacinación antigripal do ano 2025, baixo o lema de Arrima o Ombro, desenvolvese entre o 29 de setembro e o 31 de decembro do ano 2025, polo tanto, ao longo de 14 semanas, vamos a realizar esta vacinación. As novidades da campaña 2025 son estas que aparecen aquí: desaparición dos grandes recintos que se puxeran en marcha co tema do COVID, que a necesidade de vacinar a xente no menor tempo posible, volve a campaña á rede asistencial cos centros de saúde como eixe vertebrador desta campaña. Inda que se vacina noutros espacios, vacinase nas residencias, vacinarase tamén algo en colexios, vacinarase nos hospitais, bueno, pero o grosso da campaña vai a ser nos centros de saúde. Por outro lado, con respecto á vacinación infantil, ampliase a idea de vacinación que a tiñamos hasta os 5 anos hasta os 11 anos. Faise tamén un programa piloto de vacinación en centros escolares en nenos de 3 a 11 anos que, como veremos, abarca en torno a 11.000 nenos, pero non son todos os colexios de Galicia, pero sí que se fai esta experiencia piloto para ver como funciona a vacinación. E tamén outra novidade é a vacinación con vacina de alta carga a partir dos 70 anos, que a tiñamos a partir dos 80. Estos son os obxectivos da campaña antigripal do 2025, que, como vedes, son obxectivos ambiciosos, pero son os obxectivos tamén que marca a Organización Mundial da Saúde. En persoas de 65 máis anos e traballadores sanitarios do Sergas, temos o obxectivo de alcanzar un 75%. Nos nenos e nenas de 6 a 11 anos, o 60%, e en mulleres embarazadas tamén o 60%. Estes obxectivos, marcámolos todos os anos e, aí estamos intentando acadar esas coberturas de vacinación. Nos nenos e nenas, o ano pasado que vacinábamos estes 5 anos xa superáramos o 60%, pero como se incorporan novas cortes de vacinación desde os 5 hasta os 11 anos, mantense ese obxectivo no 60%. Unha vez máis, como nos últimos anos, levanse a cabo unha serie de accións que o que pretenden é facilitar a accesibilidade da vacinación, facer a vacinación dunha maneira programada, ordenada e equitativa e, polo tanto, a campaña de vacinación, como decíamos, que empezaba o 29 de setembro, empeza en aquelas persoas máis vulnerables, que son as persoas institucionalizadas en residencias de maiores e centros de discapacidade, e logo, despois deste, xa van os nenos de 6 a 11 anos, tanto nos coles como en atención primaria. Despois vanse incorporando, por idades, sempre tendo en conta este concepto de vulnerabilidade, hasta que a partir do 1 de decembro o resto da poboación diana son os que se van a vacinar. Non vanse incorporando e vanse mantendo abertos todos os tramos para que a xente que non se vacinara todavía poda vacinarse. A citación activa, mantense a citación activa porque vemos que é unha estrategia que funciona ben, todas as persoas reciben a través dun SMS unha citación para a vacinación no centro de saúde, pero este mensaxe que lle chega, non é un único mensaxe que só é esa oportunidade de vacinación, sino que hai varias situacións de repesca, poden logo pedir cita no centro de saúde ou a través das aplicacións do Sergas, ou incluso, se fai o chamamento xa en última fase desde os centros de saúde personalizados polos equipos de enfermería de familia. Ademais de eso, amplíanse os horarios de vacinación. Esta estrategia tamén se leva utilizando uns anos e tamén funciona, a apertura en fins de semana para que a xente poida acudir a vacinarse, reciben outro SMS dicindo que poden acudir a vacinarse a calquera dos 14 hospitais da comunidade autónoma en horarios moi amplios
tanto de sábado como domingo nos grandes hospitais e os comarcales só o sábado, e que aí, bueno, pois poden acudir, bueno, pois xente que está citada, xente que está sin citar, xente que bueno, pois perdeu a cita que tiña no centro de saúde, ¿no? Algúnas son solo para nenos e a maior parte delas son para nenos e para adultos, ¿no? E aquí, bueno, pois tamén se recuperan. Tamén está o programa de vacinación en institucionalizados, é dicir, nas residencias de terceira idade, eses máis vulnerables dos que falábamos ao principio e que vamos a vacinalos ás propias residencias, máis de 400 residencias de maiores e de discapacidade, vacunación nos propios centros por equipos de enfermería que montan as áreas de saúde e tamén a vacinación de traballadores destas institucións, co cual, bueno, pois nas residencias bueno, pois vacínanse pois todas aquelas persoas que así o desexen. O piloto de vacinación en coles, que foi unha novedade deste ano, coa vacina intranasal, coa posibilidade de utilizar esa vacina intranasal, fíxose en 55 colexios do estrato urbano, semiurbano e rural, con un protocolo específico, como vos decía, pois aproximadamente 19.000 alumnos, e son aqueles de 3, 4, 5 anos e toda a primaria, todos os nenos nacidos entre 2014 e 2022. O obxectivo nos coles era o 70%, era a primeira vez que se facía, non se chegou, como veremos despois, a ese 70%, pero bueno, que esos propios equipos de enfermería tamén desplazábanse aos coles e, bueno, pues realizaban esta vacinación. Ademais de isto, pues todos os recursos que están disponibles tanto para a poboación xeral, como pode ser a web de gripe, como pode ser o Neno Gripe, que é un chat para pais que responde a preguntas de vacinación fronte á gripe na infancia, os vídeos explicativos, bueno, pues de como se administra a vacina intranasal e logo tamén recursos específicos para profesionais, que son os informes VPRES por cupo e por grupo, que compara a nosa vacinación coa vacinación do centro de saúde, coa vacinación do servicio de atención primaria e coa vacinación da área sanitaria. Estes informes son informes de autoavaliación, é dicir, cada profesional ten estes informes, bueno, pues que lle permite seguir un pouco a súa propia campaña de vacinación e ver, bueno, pues como vai, se o está facendo ben, se o pode facer mellor, se pode, bueno, pues aprender de outros profesionais que traballan no seu centro. E xa vamos a compartir os resultados da campaña de vacinación antigripal. Estou referíndome só á vacinación antigripal, logo teremos, bueno, pois un par de diapositivas sobre a vacinación fronte ao COVID e estes son os resultados. Si comparamos esta serie tan larga, son de persoas de 65 máis anos, porque antes a indicación de vacinación eran maiores de 65. Cando queremos comparar series tan amplias, non podemos comparar cos de 60, temos que comparar cos de 65. Como vedes, bueno, pues todos eses virus que aparecen aí, bueno, pues son picos de aumento de coberturas derivado de amenazas pandémicas, pois a gripe A, o SARS-CoV-2, a gripe aviar e a última e xa máis definitiva foi o COVID con un 76%. Desde o COVID, como vedes, bueno, pues levábamos unha pequena tendencia descendente, que, bueno, que só era de 2 anos, pero tiñamos esa tendencia descendente, pero este ano, bueno, pues parece, ou queremos ver, ¿no? Polo menos, obxectivamente, aumentamos un punto e medio casi con respecto ao do ano pasado e, ademais, bueno, pues parece que o que máis nos interesa non é ese punto, sino, bueno, pues si se revirte a tendencia. Por áreas sanitarias, isto xa é cobertura a 60 máis anos, porque realmente a vacinación ofértase por idade, independentemente de que teñan algunha patoloxía de risco, nos maiores de 60 anos. 618.700 persoas vacinadas, con 66,81%. Por que baixa isto con respecto aos de 65? Porque os de 60 a 65 pois teñen baixas coberturas de vacinación. De todos os xeitos, vacínanse casi 27.500 persoas máis que o ano pasado e por áreas sanitarias, como vedes, bueno, pois hai notables diferencias, vale? Entre o 70% de Coruña e Santiago, pois o 59% de Vigo, o 63% de Pontevedra, non? Hai, bueno, pois diferencias que sería interesante, bueno, pues que se cambiase esta tendencia, sobre todo en aqueles que teñen máis baixas coberturas. Por grupos de idade, como vos decía, os de 60 a 69 anos, a cobertura máis baixa, aínda que subimos con respecto ao ano pasado.
53 con respecto a 49, nos de 70 a 79 xa coberturas moi altas, un 71%, xa sube menos con respecto ao ano pasado, pero tamén sube un pouquiño, e tamén nos de 80 e máis anos, que, bueno, que están absolutamente fidelizados coa vacinación, como vedes, con un 81,22%. Por áreas sanitarias, simplemente comentarvos que isto se repite, quero decir, en todas as áreas sanitarias, os de 60, que son os que menos, os de 60 a 69 os que menos se vacinan, os de 70 a 79 os de 80 a 79. O que acabamos de ver na gráfica máis a grosso modo, pois podemos observalo en todas as áreas sanitarias, incluso nas que teñen coberturas máis baixas, bueno, pois a cobertura nos de 80 e máis anos é a maior cobertura. Todavía non están publicadas as cifras de vacinación por comunidades autónomas no Ministerio. Pero isto é o gripómetro, que é, bueno, pois unha estimación que se fai ao longo de toda a campaña do que se vai a conseguir na cobertura de vacinación por comunidades autónomas. Compara maiores de 65, como vos decía, hai comunidades autónomas que ainda están incorporando a vacinación en 60 e máis, polo tanto, compara os de 65, de 60 a 64 anos, e nos menores de 5 anos, porque na maior parte das comunidades autónomas a vacinación infantil é hasta os 5 anos. Como vedes, bueno, pois temos un 72,4 nós, como comentábamos antes, e o gripómetro dábanos un 73,5. De todas maneiras, como vedes, as que están en máis oscuros son as que mellores coberturas teñen, bueno, pois Castilla e León e Galicia son as que mellores coberturas teñen. En canto aos de 60 a 64 anos nos daban un 43% e temos un 46,18%, e nos menores de 5 anos daban un 67%, clava casi a vacinación, bueno, temos casi un 68%, ¿no? Pero é o que máis, bueno, pois, como vedes, asemellase bastante, ¿no? E como vedes, bueno, pois nos tres grupos de idade aparece Galicia coas mellores coberturas de vacinación. Cando salgan os datos oficiales podremos compararlos, pero normalmente é un fiel reflexo. En canto á cobertura vacinal dos nenos de 6 a 11 anos, vamos a ver, por un lado, os nenos de 6 a 59 meses, que eran os que tiñamos hasta ahora nas tres anteriores campañas, aí conseguimos un 67,95, nos nenos de 6 meses a 11 anos un 54,09, e nos nenos dos coles, como vos decía, pois non alcanzamos ese 70%, temos un 51%. En nenos de 6 a 11 anos, bueno, pois os que máis se vacinan son os de 6 a 59 meses, como vedes, os que máis os de 6 a 24 meses, hasta os 2 anos, un 78,03, pero se miramos os de 6 meses a 11 anos, temos casi un 100%, un 99%, de 24 a 59 meses, un 63,45, e de 3 a 11 anos, un 47,44. Estes son os que se incorporan por primeiro ano á campaña, e vemos, bueno, pois que isto vai a ir mellorando. Por áreas sanitarias, bueno, pois tamén diferencias en canto á cobertura de nenos de 0 a 11 anos. Santiago xa era, cando vacinábamos de 6 a 5 anos, eran os que máis os que mellor cobertura tiñan, e, bueno, siguen mantendo, non? Se o vemos por, bueno, hasta os 5 anos comparado cos outros anos, bueno, pois vedes que subimos casi 2 puntos, ou sin casi 2 puntos con respecto á vacinación, e subimos en todas as áreas sanitarias, en todas as provincias, por provincias, e isto é a comparativa co piloto, é dicir, como se vacinan os nenos que se vacinaban no cole da mesma idade con respecto aos que se vacinaban no centro de saúde. Como vedes, nos máis pequenos que xa tiñan a dinámica de vacinarse no centro de saúde, síguense vacinando máis no centro de saúde que no cole, pero, bueno, pois en outras idades, algúns vacínanse máis no cole e outros vacínanse máis bueno, e están bastante parellos, ¿no? Por exemplo, os do 2016, como vedes, bueno, pois a cobertura é prácticamente igual en uns que noutros, non? En canto ás embarazadas, bueno, tamén unha boa noticia, a cobertura de vacinación antigripal en mulleres embarazadas, que íbamos en unha caída libre, tal, bueno, se fixo, bueno, pois algunha actuación, se intentou facer cas matronas, bueno, pois intentando concienciar da vacinación, bueno, non chegamos ao obxectivo, pero subimos 10 honrosos puntos, que, bueno, que a verdade é que estamos bastante contentos deste
deste resultado. En canto ao persoal sanitario, bueno, pois estamos aí un pouco estancados no 55%, no 54,67%, máis vacinación en atención primaria que en atención especializada, casi, bueno, pois 9 puntos por encima atención primaria con respecto a atención especializada e máis vacinación en personal médico que en personal de enfermería. Bueno, tamén se revirte un pouco, non podemos decir se revirte e hai un cambio de tendencia, pero bueno, polo menos, bueno, parece que subimos con respecto ao ano anterior. E xa que xa estou no tempo, bueno, pois dúas diapositivas sobre a vacinación do COVID. Como sabedes, este ano a vacinación do COVID indicábase a maiores de 70 anos, xa non a maiores de 60, houve un cambio, bueno, indicábase a 70 anos por idade e ao resto dos grupos de risco por debaixo desa idade. Como vedes, bueno, pois nas persoas de 70 e máis anos non chegamos a un 60% da vacinación do COVID, aquel dato de arriba, 75,98 son os de 70 e máis de gripe, polo tanto, bueno, pois estamos 16 puntos por debaixo. Xa non me vou a meter, bueno, con todo, son 482.000 persoas vacinadas, que, bueno, tampouco é desdeñable. Xa non me vou a meter nin en personal sanitario, nin en embarazadas, porque, bueno, a verdade é que as coberturas de COVID son bastante mínimas. E esta tamén, bueno, pois un pouco a comparativa por grupos de idade e área sanitaria, como decimos, bueno, pois temos ese 59%, pero, sin embargo, bueno, pois tamén a cobertura de vacinación é maior nos de 80 e máis que nos de 70 e máis, non? Bueno, un pouco seguindo a mesma dinámica da gripe, non? E hasta aquí, bueno, pois dunha maneira moi rápida, compartir a campaña antigripal do 2025 e, bueno, pois decirvos que, bueno, pois que este ano tamén vai haber cambios, non? Vai a seguirse o piloto de vacinación nos coles para ver se este segundo ano conseguimos acadar maiores coberturas, xa a ser o segundo ano, e tamén que xa está anunciado pois a indicación de vacinación con vacina de alta carga a partir dos 65 anos. Pois moi ben, moitas grazas, Victoria. E tamén quería recordar que unha das actividades principais en vacinación é a formación que se dá aos profesionais sanitarios e que se está levando a cabo o segundo plan de formación en vacunación no adulto para todos os profesionais sanitarios, que iba a ser nun total de 9 sedes. Quedan, creo que, 5, quedan Coruña, Ferrol, Barco, Santiago e Pontevedra, con algunhas plazas disponibles por se todavía queredes apuntarvos. Está a información na páxina da Escola Galega de Saúde Pública. Nada máis por hoxe, ata o próximo martes, donde falaremos do rexistro de mortalidade. Ata o próximo martes.